Que tal, como están? Abrimos un día máis a tertulia, un día máis imolo facer falando da situación, da dramática situación dos afectados polas preferentes e as subordinadas, indignados ca nova quita que se lles impón de case un 14% e que se suma ás xa anunciadas dun 43%, como saben, no caso dos preferentistas de Nova Galicia. A de hoxe foi xornada de movilizacións en diferentes puntos da nosa comunidade. No Concello de Santiago houbo un pleno extraordinario centrado nesta cuestión e a peor noticia nos chegaba dende Pontevedra co suicidio dun ancián de 82 anos que tiña cartos atrapados nas subordinadas. Falaremos tamén outro tema da semana do debate aberto en torno á reforma das pensións e das reformas profundas que volvía a reclamar onte nunha conferencia José María Aznar. Niso está o goberno, dicía hoxe tamén Mariano Rajoy, que lle pedía a banca que estea á altura das circunstancias e que lles dea crédito aos emprendedores. E todo isto no mesmo día no que dimitía un concelleiro do BNG de Cambados, logo de facer no seu blog un comentario machista sobre a vicepresidenta Sáenz de Santa María, e mentre se segue a falar dunha morea de casos xudiciais abertos e dos que estamos moi pendentes, en os que están inmersos políticos, expolíticos e mesmo familiares do xefe do Estado. Hoxe están connosco no Faladoiro a profesora da Universidade da Coruña, Goretti San Martín, que se estrea no Faladoiro. Que tal, Goretti? Benvida. Espero que esteas a gusto e que repitas. Pois, obrigada. E acompáñanos tamén o xornalista Moncho Paz. Que tal, Moncho? Que tal, moi ben. Benvido. E a abogada María Seoane. Que tal, María? Benvida tamén. Gracias. Bueno, pois imos empezar primeiro asunto, a situación dos titulares de preferentes e subordinadas que non deixan de recibir malas noticias tras a quita adicional que coñecíamos onte. Estamos vendo imaxes do pleno extraordinario que se celebrou esta mañá no Concello de Santiago, no que interviron 3 representantes dos afectados. Nos imos escoitar a 2 deles. Unha delas é Carmen Gondelle, unha veciña do barrio do Castiñeiriño, outro é Xesús Domínguez, o voceiro da plataforma de afectados en Compostela. Isto era, imos escoitar o que lle dicían o alcalde de Compostela, Ángel Currás. Señor alcalde, con sinceridade, parécelle que eu teño perfil de inversora, que me dedico á especulación. Non, verdade? Pois este é o perfil da maioría da xente que está afectada no meu barrio. Non mintan máis. A arbitraxe resolveu o 15% das devolucións dos cartos secuestrados. Faltan máis de 60.000 familias sin recuperar os seus aforros. E de recibo que inste aos seus correlicionarios da Xunta e de Madrid a que tomen as medidas, a que deroguen o decreto, a que non poñan en práctica os puntos da lei que nos obligan a ser inversores á forza. Non somos inversores, queremos a devolución dos aforros de todos e cada un dos euros ganados con traballos honrados. Sei que daban esas intervencións no pleno desta mañá. É moi difícil non solidarizarse con esta xente. Eu diría que imposible, non? Despois de ver na situación na que se atopa, non? A vosa impresión, por exemplo, a de Moncho, sobre todo este asunto e o que imos coñecendo. Sí, a ver, como noticia, digamos, máis grave desta situación, pois está, como ti ben apuntabas, o suicidio do ancián de Pontevedra, que xa de por sí amosa o drama que supón esta situación das preferentes que afecta a milleiros de persoas condenadas, como ben decía o voceiro, a ser inversores á forza. Claro, eso, lóxicamente, pois é moi difícil que non levante adhesións na poboación, tratándose de que a maioría e boa parte dos afectados obedecen a un perfil determinado, persoas maiores, sin demasiados coñecementos e menos no campo financeiro, como para poder discernir os cláusulas dun contrato e tomar a decisión de forma voluntaria, sen contar cun asesoramento ou cun engano, vamos a decirlo así, un engano por parte de alguén. É certo que é unha casuística a que se topa na situación das preferentes, unha casuística moi diferente, pero a maior parte dos afectados responden a ese perfil, e, polo tanto, nese caso, aínda que habría que delimitar o resto de afectados e tal, estaríamos falando claramente, na miña opinión, de estafa.
Non sei, Goretti, como veis? Supoño que na mesma liña, non? Na mesma liña, sí, mas eu insistiría en que hai, digamos, dous niveis de afectación, non? Hai unha directa, que son todas estas persoas, a señora que falaba, pois, decía moi ben ese o perfil, recoñecido, o 95% das persoas afectadas son pequenas aferradoras, persoas que non responden ao nivel do que supón, pois, un 5% que pode haber máis ou menos de persoas que se dediquen á especulación ou investimento directo, mas hai un segundo nivel de afectación, que realmente afectados ao final acabamos sendo toda Galiza, porque o aforro de todas estas persoas ia reverter nas nosas economías. Nun concello pequeno, e máis ou menos, pois, todos eses cartos o que están supondo están marchando, non? Están tendo que emigrar, non? Igual que está tendo que emigrar, pois, a nosa xente nova, é tamén un espolio para o aforro galego, non? Eu creo que claro, que é lóxico e normal que a xente estea nunha situación tan dramática que acabe estoupando, e isto non vai rematar aquí, porque, ademais, a todo isto súmase un pouco o sentimento, penso eu, que aínda que se vía vir, pois, de traizón, non, de un partido político que nun momento determinado pois vota aquí unha cousa e di que sí, non, que este tema que se vai solucionar, e chega a Madrid e vota o contrario, así que chega unha nova quita, non, a que claro, pois é unha situación verdadeiramente dramática, e é un drama, insisto, non só para as persoas afectadas, senón para o conxunto do país, e é un drama que debería de facer xa que algunhas persoas pois que acabasen enrubiando, non, todas esas persoas, non, deputadas, deputados que den unha cousa de maneira hipócrita, acaban solidarizándose, cando logo son as persoas que co seu voto están consentindo que este tema que se produza, este drama que se produza. É algo que tiña que solucionarse de maneira política, non, que non debería de solucionarse así, dunha maneira puntual, e algo realmente que é lóxico que sexa nestes momentos o maior drama, non, que estamos a vivir. María, ti como ves? Eu concordo que é un drama familiar, é un drama social por a afectación que ten sobre miles e miles de galegos e de españois, porque tamén hai outros, pois como Banca, que tamén fixeron este tipo de preferentes e de subordinadas, e considero que toda a sociedade efectivamente ten que solidarizarse, e ademais eu creo que está moi solidarizada con estes afectados polas preferentes e polas subordinadas, e sobre todo lamentar sucesos como os de hoxe, que son pois absolutamente reprobables, este tipo de actuacións que leven a un exemplo do que ti decías, do home este de Pontevedra, pois que acabou suicidándose por este problema, non? Eu creo que aí ponse por diante todo o que poidamos decir os que estemos aquí analizando diante destes dramas familiares e destes dramas persoais que afectan a toda a sociedade. Eu creo que aí os políticos non se poden parapetar en que as responsabilidades foron de uns ou de outros. Creo que é absolutamente estéril estar dicindo hoxe determinados grupos políticos botándolle as culpas aos demais, que se no teu período, que se no meu período. Eso pasou hoxe no pleno, ao final eso eu creo que é absolutamente estéril, non produce ningún tipo de solucións a estas persoas que ao final eu creo que son víctimas dun engano masivo, non? E creo que agora o que hai que facer desde uns e desde outros é pôr as solucións en riba da mesa e non estar arroxando este arma como se fose un arma arrosadiza contra os demais grupos políticos. É absolutamente kafkiano que a xente este reclamando unha solución e solo boten culpas uns a outros sin poñer a solución en riba da mesa, que eu creo que ten que ser xa e perentorio, porque creo que esta sociedade non aguanta máis. É absolutamente indignante. Non vou entrar a discutir sobre problemas políticos que teñades, pero unha cuestión, non é que teñamos, hai unha cuestión clara. Hai unha maioría absoluta no goberno que podería mudar esta situación. E hai unha maioría absoluta, ademais, que podería mudar esta situación e podería, desde logo, non aplicar as quitas. Podería ser que Bruxelas está disposta para o rescate bancario, non? A por a discusión 100.000 euros, non? Madrid só reclama 40.000. Hai unha marxe, aínda de manobra, que se podería
pero sobre todo Bruselas puso unhas condicións a hora de dar de facilitar ou de aprobar de calquera maneira non pode deixar de rescate, cualificarse de hipocrisía non faledes a vez, que aquí se vote unha cuestión e logo en Madrid que se vote outra. Entón, iso non vale. Ou é que non podemos facer nada, ou resulta que sí que hai determinadas posibilidades. E o que non podes facer tampouco é esa traizón que supuxo para moita xente, dicir, ver, hai unha expectativa, xerouse unha expectativa cando hai uns días se debateu este tema no Parlamento. Debates unha proposición, tal, non sei canto, e os deputados do PP aquí votan a favor diso. E ese mesmo grupo político chega a Madrid e eses deputados votan o contrario. Así que estás xogando un pouco a crearlle. Logo, claro, cando se fala de dramas, eu son de lingua, e claro, drama, ás veces, suicidio, é que ás veces parece levamos a xente aí. É unha morte anunciada, se ti lle estás creando falsas expectativas de que van cobrar, de que van facer, cando resulta que iso non é. E iso non é tamén porque determinado grupo político está non facendo posible para tal, porque o ten na súa man. Teno na súa man de deixar de aplicar. Goretti din que o ten na súa man. O goberno, eu creo que está acollido tamén polas condicións que puso Bruselas, e falaba Goretti de que pode haber unha solución en Bruselas. Probablemente aí este a solución, pero por eso eu reivindico e solicito que todas as forzas políticas aquí en España fagan forza común lancen unha mensaxe conxunta a Bruselas tamén, porque non olvidemos, non esquezamos que cando se pon en riba de mesa a aprobación do rescate, Bruselas tamén pon unhas condicións, e unha desas condicións son quitas neste tipo de produtos financeiros. Por lo tanto, aí haberá que mandar unha mensaxe conxunta. Eu para nada estou negando que isto haxa que arranxalo. Eu creo que precisamente hai que poñer toda a forza e a forza conxunta de todo. Se está falando de pactos de Estado para outras cuestións, eu creo que isto tamén require de un pacto. Moncho, ti como ves? Esa mensaxe conxunta que mencionas, claro, que é absolutamente necesaria porque non podemos sair desta situación, refírome xa non solamente a cuestión das preferentes, sino a situación de crise económica e política e tal, sin darlle unha volta completa á historia, non? E para iso é necesario chegar a grandes acordos. Mencionabas ti, María, na túa intervención o caso de Bankia. Claro, a min preocúpame no caso de Galicia, das dúas entidades que finalmente den lugar ao que hoxe é Novo Galiza Banco e tal, que a diferencia de Bankia non cotizan, ou non cotiza na bolsa, co cal ainda estamos nunha situación peor, porque se nos damos conta, nestos inversores a forza que mencionaba o voceiro, realmente o son, é dicir, unha persoa que ten a condición de cliente, digamos, que está neste lado do balance, que automáticamente pasa a ter transforman en inversor, pasa a estar no activo, polo tanto, lóxicamente é un inversor á forza. Entón, como se pode solucionar iso? Claro, é o que temos que artellar. De feito, onte o fiscal xeral do Estado, Torres Dulce, estaba na Coruña, precisamente, e non descartaba que o arbitraxe ou os tribunais foran quizáis unha boa solución. De feito, creo que as palabras eran algo así, ante o posible avalancha de demandas que puidera haber, pois que eso que non lle preocupaba realmente, porque pensaba que a arbitraxe debía ser a primeira medida que se debían acoller os afectados. Agora, creo que hai uns prazos determinados aí, non? Para acollerse, e quizás ese pode ser o problema, porque se non o acolles e se non te dan esa condición de esa posibilidade de acollerte, pasas a ser directamente un inversor á forza. O prazo remata en nada, remata nos días. As cousas do acordo agora na renda, ainda está sabendo agora, están facendo as declaracións da renda e sabendo nestes momentos que resulta que están afectados por este tema. Entón, isto é unha absoluta loucura. Era algo que se vía vir, eu insisto que se vía vir, pero claro, o que non se pode facer é estar pregándose a todo o que nos pidan desde Bruxelas, decir que sí continuamente, unha vez e outra vez e outra vez, e logo de repente dicir isto é un drama e é un drama de todo o mundo. É un drama de todo o mundo, pero podemos abordalo de maneiras distintas. Depende do que queiramos facer. Presionamos para dicir non estes cartos que sí que se buscan para o rescate bancario, verdade? Para rescatar os bancos non hai problema, de repente aparecen os cartos para rescatar calquera cousa e resulta que non aparecen para xente como esa señora que aparecía aí, que son o perfil da inmensa maioría da poboación. Entón temos que saber onde están as nosas preferencias, onde se invisten, e iso hai que decilo alto e claro. Eu digo, resulta, por que pedimos para unha cousa non pedimos para outra? Existe
existe unha marxe, temos que conseguir, non, que este realmente sea un tema e sea un drama, e se está asumido, entón daquela, o feito de o asumir é justamente por enriba da mesa. Nós imos solucionar este problema políticamente, pódese facer políticamente. Pódese facer, de feito, non é... É dicir, había unhas declaracións para mí, mas o meu punto de vista desafortunadas de Esteban González Pons esta fin de semana, que decía que o tema era cuestión dos tribunais. Pois eu penso que non é solamente cuestión dos tribunais, é dicir, hai unhas ferramentas políticas, hai unhas posibilidades de chegar a consensos, de facer presión e de que a política precisamente que debe estar, teóricamente, polo menos, ao servizo do cidadán, pois debe facer un pouco esa función de orientar e posibilitar que se queden solucións. María, e xa aí pasamos a outro asunto. Eu quería falar, falaba Moncho Paz hai un momento do tema dos prazos que agora se dan para arbitrarse. Eu creo que unha das cousas máis graves que aproba o FROB, o Fondo de Reestructuración Ordenada Bancaria, non é só pois o tema da quita, que ten que ser absolutamente gravísimo para todas aqueles afectados, pero tamén eu creo que os prazos para arbitrarse. Démonos conta de que di que non só hai un prazo, e ademais que xa o 28 deste mes, para a solicitude de arbitrarse, sino que tamén, como as entidades teñen que dar o seu visto bo a esa arbitrarse, a esa solicitude dos frentistas, digamos, pois entra dentro dese prazo, hasta o 28 de xuño. Por lo tanto, creo que este é un tema gravísimo, sobre todo cando desde o punto de vista político, e aquí hai unha das cousas que sí que fixo o goberno, por unha parte o goberno da Xunta, e despois falarei do goberno estatal, do goberno central, a Xunta, desde o Instituto Galego de Consumo, ampliou o número de árbitros para dictar laudos sobre as preferentes. E notouse, porque hubo moito maior ritmo estes días. Bastante maior ritmo, sí. Hai 10 árbitros máis, e se están dictando eses laudos. Eso por unha parte. Eu creo que eso é unha responsabilidade tomada por parte da Xunta, e despois que creo que o Gallao houvese moitos máis medios para poñer moitos máis árbitros, non? E, polo tanto, adiantar moito máis nestes aspectos. E desde o Goberno Central tamén houbo unha derrama extraordinaria para cubrir determinados para o fondo de garantía de depósitos, non? E, polo tanto, creo que, dentro do que se pode, que eu creo que tamén é dificultoso, porque, eu non me querería poñer no pelexo de algún responsable político agora mesmo, pero eu creo que tamén se están poñendo algunha solución riba da mesa. Creo que non son suficientes, e volvo á miña primeira intervención, non? Creo que hai que poñer toda a forza conxunta de todos os grupos políticos, e sobre todo o goberno ten que tomar a responsabilidade política principal de facer fronte a este tipo de dramas. Mesmo segundo as cifras que dan os bancos, a arbitraxe está en alrededor do 16% os casos solucionados. Por moito que se apure con estes prazos que temos, que se chega ao 20%, realmente a cantidade de cartos secuestrados é inmensa, é impresionante, non vale despois de todo este proceso, e onde había ademais unhas promesas, unhas falsas promesas. Hai moita xente que se non comeza a vía penal, civil ou penal, digamos, a vía xurídica, vais a topar cun canxe de preferentes por accións que despois ten difícil solución. Bueno, veremos que pasa, pero nós temos que seguir, que temos máis temas en riba da mesa. Outro tema, teño vos que pedir que se chades breves, aínda que sei que é complicado, non xa pedírvolo, de feito. Falando agora da reforma das pensións, dese informe de 12 sabios, así entre aspas, 12 expertos designados polo goberno, un informe que ten, por certo, en riba da mesa Moncho Paz, que está sempre atentísimo á actualidade, no que estudan este tema, non é un informe vinculante, porque agora ten que ser debatida toda esta cuestión, e hai moito debate, pero o que propón é un dobre índice, non, para revisar as pensións, pois en función dos gastos e ingresos da Seguridade Social, non en función de como evolucionen os prezos, e logo tamén en función, pois, da esperanza de vida, non? Reforma das pensións está, hoxe dicía Rajoy, a volta da esquina, queda pouquiño tempo, vai sair nos vindeiros meses, o asunto se presenta complicado. A vosa impresión, por exemplo, a de María? Bueno, eu creo que hai un primeiro paso dado que creo que do que todos nos podemos congratular, aínda que ese é un tema para preocuparse, pero bueno, creo que a constatación de que hai un problema e que todos os partidos, sindicatos, universidades estén representadas nese comité de expertos, algúns lle chaman de sabios, creo que nin eles
que lles gusta que lles chamen así. No, seguro que non, somos os xornalistas. Ese comité de expertos, que son expertos en economía, en aseguradoras, nos ámbitos financeiros, en ámbitos sociolóxicos tamén, creo que é o primeiro paso que era fundamental constatar que hai unha necesidade dunha reforma, e a partir de aí haberá pois que seguir adiante. Este é un primeiro paso, o informe, agora ese informe supoño que terá que ser avaliado, contrastado, debatido entre todas as forzas que están presentes nas Cortes Xerais, e, bueno, pois chegar, espero, que a un acordo, como se chegaron noutras ocasións nos pactos de Toledo, non? Por lo tanto, creo que este é un moi bo primeiro paso e esperemos que isto sirva para algo, porque a verdade é que, para min, é máis importante a sostenibilidade do sistema, que é o que se trata neste informe, que unhas puntuais actualizacións que poden ser para arriba ou para baixo, para ben ou para mal, e polo tanto eu creo que o importante de todo desta futura reforma será que todos fagamos porque se sosteña un sistema que ata agora só tivo bons réditos, non? A ver, Goretti. A ver, eu non lín o informe este, non? De todas as maneiras eu sei, non, as reformas das pensións, non, por onde nos queren levar, non? E sei moi ben moitas veces o que se oculta detrás de algunhas palabras, non, que nos queren, vamos, en principio, que interiorecemos, non? A cuestión fundamental está en que, para mirar a sustentabilidade do sistema, o que deberíamos de intentar facer non é facer esa ecuación tan fácil, non, entre persoas novas e persoas maiores, non? E entón parece, claro, somos menos persoas novas, máis persoas maiores. O problema é que toda unha xeración enorme, un grupo enorme de xente nova que está emigrando, que está fora e que non está cotizando nun lugar con esta cantidad inmensa de paro, expulsando a tanta xente, quizáis o que deberíamos de facer, aínda con un índice de traballo feminino tan baixo, non? Entón, o que deberíamos de facer era políticas de emprego, non? Isto é unha cuestión fundamental, non? Para min, non, moitas veces cando se pon, non, en dúbida a sustentabilidade do sistema, estamos mirando, bueno, que podíamos facer? E, desde logo, algunhas medidas, non, que se tomaron nese sentido, pois son moi contrarias. É moi contraria a política do emprego para a xente nova que ti acrecentes alongues a vida laboral das persoas traballadoras. O que estás facendo justamente é restarle capacidade de traballo e de entrada a xente moza que pode facelo. Así que aí hai un primeiro problema que eu quero poñer en riba da mesa e que é un problema realmente importante. E hai un problema secundario, non? E é que detrás de todas estas reformas moitas veces o que está non, eu penso que pairando, non, como un elemento moi negativo, pois son os fondos privados de pensións. A idea de que todo o mundo faga un seguro, todo o mundo teña un fondo privado de pensións e ir a un sistema que remate por completo, que acabe co que era o sistema que vimos coñecendo, non? Onde había certos servizos que tiñan que ser obrigatorios, que o Estado ten que garantir porque sí. Eses son os ataques que se veñen facendo nos últimos tempos, ataques, é certo, neste caso, consentidos, non, polos gobernos, non, que nestes momentos pois teñen as maiorías tanto na Galiza como no Estado e que están impostos tamén pola Unión Europea. E onde, pois claro, o fundamental é atacar a sanidade, atacar a educación e atacar o que eran dereitos básicos da cidadanía. Eu penso que o criterio fundamental nun lugar onde temos pois unha das medias máis baixas de pensión, temos tantísima xente con pensións de menos de 600 euros, eu penso que falar disto, falar de sustentabilidade teria que ser por enriba da mesa programas de emprego. Eu iso é o que lle pido, non só aos expertos, por suposto, que fagan informes nesa liña, pero tamén, non, digamos, o partido que goberna, non, que presente enriba da mesa planos de traballo para recuperar tantísima xente que se nos leva indo, que se nos está indo do país. Bueno, Goretti non merca o que se nos propón, o que nos propoñen os expertos. A ver, Moncho. Bueno, vaya por diante que a mí a palabra experto prodúceme certo repelús. Non me extraña, visto, non? Foi por falta de tempo, E non é que empreguemos o que sexa con os xornalistas, sino que o propio informe que descarguei da página web da Moncloa chamase informe del comité de expertos. Entón, cando estes expertos, entre comillas, creo que expertos moitos, é difícil ser experto, ser sabio e tal, porque creo que todo é un constante aprendizaxe. Bueno, en todo caso, eles coinciden, todos eses expertos, en que nos últimos anos aumentou a esperanza de vida dos cidadáns, menciona xa na segunda liña o concepto de esperanza de vida, e que por ese motivo hai que modificar as condicións de acceso ás pensións. Entón, que sucede? Que o que realmente nos debería preocupar, que por unha banda está o incremento dos pensionistas dos últimos anos, vale? Pero cando se produza a xubilación dos membros que están aínda activos, que forman parte da poboación activa, pero que formaron parte no seu día do que se chamou o baby boom, xente nacida entre os anos 50 e anos 60 e tal,
E iso unido a unhas condicións de desemprego bestiais, porque os 6 millóns de parados e tal, se non se fan políticas de creación de emprego, e aí concordo contigo, Goretti, o tema é insostible, pois a sustentabilidade do sistema de pensións pois non é posible. Entón, eso por unha banda. E despois, claro, é certo que como isto sempre se fala tamén de políticas a medio e longo prazo, sobre todo a longo prazo, a realidade é que dentro de 30, 40 anos, no horizonte de 2050, pois vámonos a topar con menos traballadores con dereito a unha pensión, eso parece evidente, dado que non haberán cotizado dentro desas diferencias, xente que se incorpora máis tarde, xente que está emigrando para buscar traballos fora, moi cualificada, non van a ter unha cotización desos 38 anos e medio que son necesarios exigibles por última reforma de pensións, co cal temos un doble problema, non? María, ou Goretti, o que queira desengadir? Eu concordo con que non só se pode tender hacia a sustentabilidade do sistema pola vía dos ingresos, con máis cotizacións ou pola vía de menos gastos, rebaixando as pensións. Creo que sí que hai que tender hacia a un incremento das axudas á demografía, a maior demografía, a evolución demográfica, hai que axudar no tema parar a sangría do desemprego, conseguir un saldo migratorio positivo, que haxa máis inmigrantes que emigrantes, cousa que agora non se dá debido a esta crise económica, e, por lo tanto, hai que atacar moitos francos. O que sí que creo, tamén é certo, que este informe, según entendín e según poden ler, é enfocado hacia a sustentabilidade, falando dos baremos, dos módulos de estabilización. Agora o módulo de estabilización que se utiliza é conforme o IPC, e o que se persigue, o que estes expertos indican, son varias alternativas que eu creo que se poden avaliar, como decía, que o importante agora é que vaya a abrir dentro deste informe, basado en datos analíticos, estatísticos, vai a abrir un período de reflexión política, un período de debate político, e aí se van a analizar as distintas vías, as distintas alternativas que abre este informe. Un deles é, cambiar o módulo de estabilización IPC, que nos contratos dos anos 70, contratos de arrendamento, non se utilizaba o IPC como actualización. Se pode tender hacia outros módulos, non entendo por que non se pode cambiar eses baremos, non? Hai outras alternativas que se poden utilizar e igual nos dan máis réditos que os que estamos utilizando agora mesmo. Non hai que pechar as portas. E outras alternativas das que falan é... Moi breve? Sí, actualizalas conforme a esperanza de vida, no que eu aí non sei, haberá que falalo moito e haberá que ver os pormenores da cuestión. Por agora eu son bastante prudente nesa alternativa, pero agora o bueno de eso... Vai depender moito da actividade profesional de cada un e tal. Claro, o bo de eso agora é abrir as distintas alternativas e debatir logo deste informe, que por certo foi votado incluso por aínda que polémico tamén, polo experto de economía de Comisións Obreiras, por un dos sindicatos. Haberá que, sobre a base, insisto, deste análisis, haberá que debatilo. Brevemente, algún matiz? A ver, hai unha cuestión relacionada coa esperanza de vida. Eu creo que nós o que temos que falar é en termos de dereitos. Dereitos que temos adquiridos e que xa non podemos consentir máis que nos los quiten, non? Que nos los liquiden con, ás veces, algunhas cuestións que hai que poñer en dúbida, non? Ás veces a esperanza de vida non significa que se viva máis na terceira idade, senón que a taxa tamén se reduce porque hai moitísima menos mortandade infantil. Hai que ver o que, porque senón igual acabamos tendo que chegar ese esperpento, non? Que xa alguén nos situou en riba da mesa, que xa nos espetou, que temos que morrer antes, non? Que vivimos demasiado. Igual ese resulta que é o problema, non? Eu penso que temos que ser conscientes, non? De que primeiro
primeiro non está pactado desde logo no caso galego non por todo o mundo eses expertos, e eu creo que o que temos que saber enfocar é o dereito a que ese vivir esa vida digna e ese traballo non ten que estar recoñecido e ten que estar garantido por riba de todo, e que non pode estar supeditado non aos intereses privados non por un lado, e non pode estar dependendo non unha e outra vez, digamos, de facer xogos, non de facer xogos de malabarismo onde quen ao final acabe perdendo sempre se esa clase traballadora. Eu creo que ese é un problema básico que temos que pôr en riba da mesa e que temos que ser capaces realmente de volver a traer aquí a cantidade de xente que levamos expulsando, as máis das veces a xente máis preparada e mellor formada. Iso sí que é tirar os cartos públicos, dedicar cartos e cartos a preparar xente licenciadas cos mellores traballos, cos mellores formacións e toda esa xente que estea, pero vamos, eu teño alumnas desde a China, non, aos Estados Unidos, pasando por todo o planeta. Isto sí que é unha loucura, non? Ou seja, que esa é a óptica que eu quero ver, non unha óptica non que parta non xa finalmente de que non podemos facer nada, que parece dese dramatismo e de que temos que contentarnos con facer o seguro privado, que é onde nos queren levar, a que todo o mundo peña iso na cabeza. A ver, Moncho, que temos que ir a publicidade. No, quería decir que, efectivamente, é importante que se debata este informe, se chegue ao fondo, porque a cuestión do problema demográfico está aí. O Estado español, España é un dos estados con maior, a poboación máis envellecida de Europa, e despois temos outra historia que non se pode chegar hacia ese neoliberalismo salvaxe, como aconteceu, ou por lo menos en declaracións, lembrade a principios de ano o ministro de Finanzas de Xapón, que chegaba a decir que as persoas maiores deben darse presa de morrer. Entón, temos que ver moi ben e cuidar moito o sistema sanitario e mirar se se aplican esas políticas mal chamadas de austeridade que non se toquen determinados campos como sanidade e educación. Bueno, pois podíamos seguir, pero temos que facer unha pausa e o que toca, así que collemos folgos e a voltemos falar de José María Aznar, que reaparecía onte nunha conferencia, e de outro dos protagonistas da xornada, o ata hoxe concelleiro do BNG en Cambados, Xaquín Charlín.